que tal? Bo día. Benvidas e benvidos desde o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia a esta xornada sobre comunicación corporativa que titulamos Comunicar con Estratexia. Queremos darlle as grazas á Facultade de Comunicación da Universidade de Santiago por acollernos unha vez máis, á Deputación da Coruña, que nos dá colaboración económica para desenvolver este programa, e a todos e todas vos por asistirde. Estamos ben contentas de vervos aquí e de recibirvos. E, de feito, gustaríame aproveitar a oportunidade, porque se cadra para algúns e algunhas de vos é o primeiro contacto que tedes co Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia, para darvos a benvida, para dicirvos que somos a entidade que agrupa a profesión en Galicia. Este ano, este 2005, facemos 25 anos. O Colexio é unha entidade que se creou por unha lei do Parlamento de Galicia e que basicamente agrupa a profesión, nos reúne a todos e a todas para falar das circunstancias nas que traballamos, para intentar melloralas, para impulsar iniciativas de formación, para promover as boas prácticas profesionais e especificamente, a verdade, porque é un eixo central do noso traballo para falar de ética e de deontoloxía. Creo que por aquí tamén hai alumnado da materia de deontoloxía e sistemas de gobernanza de cuarto curso. Convido vos daquela a que entredes na web do colexio, xornalistas.gal, para que vexades o traballo que facemos. Podedes subscribirvos ao noso boletín semanal, o F5, no que recollemos as iniciativas do colexio, cursos de formación, ofertas de traballo, outras convocatorias que poden interesarvos. De feito, mesmo podedes colexiarvos mentre estudades sen ningún tipo de custo e prácticamente con todos os dereitos. Na maneira na que traballamos no colexio, temos diferentes grupos dedicados a áreas e ámbitos específicos. Existe un que está integrado precisamente por xornalistas novos e novas, en os que é de especial interese que tamén participe o estudantado para que poidades facer chegar as vosas necesidades, as vosas preocupacións que o colexio desde logo debe e quere atender. Así que convidamos vos polas vías que queirades a formar parte, porque xa estades formando parte desta profesión, e a facernos chegar tamén a vosa mirada e as vosas preocupacións para que sexan escoitadas e atendidas. Outro dos grupos de traballo dos que dispoñemos no colexio desde hai uns meses está dedicado especificamente ao ámbito da comunicación institucional e corporativa, que é un ámbito que tivo un crecemento importante nos últimos anos e nos que pensamos que, desde logo, debemos estar tamén moi presentes, por unha banda, para facilitar as posibilidades formativas, porque é unha área de expansión relativamente recente, nas que as persoas que nos formamos hai unhas décadas ainda non recibimos formación específica, para reclamar tamén como colexio, como facemos no ámbito dos medios de comunicación, que as persoas que desenvolvan ese traballo sexan persoas formadas especificamente en comunicación no ámbito universitario, nas titulacións das que dispón a nosa universidade. E tamén, novamente, para reivindicar neste ámbito a ética e a deontoloxía, por suposto tamén presentes, e de feito traballamos en consensuar como profesionais códigos de boas prácticas que orienten o noso traballo e que tamén orienten os nosos empregadores. Na xornada de hoxe ides ter oportunidade de escoitar a persoas que traballan na comunicación de empresas ben importantes en Galicia, tamén axencias de comunicación que traballan no ámbito da comunicación corporativa. Agradezolles a todos eles e todas elas a súa participación e, por suposto, tamén a Lucía González e a Manuel Rey o traballo de moderación e de condución que van facer das mesas. É unha iniciativa máis esta que ten que ver co que fundamentalmente quere facer o colexio, que é, por unha banda, reunirnos, xuntarnos os profesionais, algo que nestes tempos de aceleración e vertixe ás veces non é difícil, a veces non é fácil, é moi importante, tamén porque se encontre o que permite e dá lugar á reflexión colectiva que necesitamos ante os desafíos grandes que temos. Un deles que seguro que ha de sair hoxe tamén
o da inteligencia artificial, que tamén se está facendo notar neste ámbito como en todos os outros, por suposto, e aí temos que estar para aproveitar as oportunidades e identificar e frear os riscos, porque de todo hai, desde logo, e ademais de xuntarnos, de reflexionar colectivamente, pois tamén dar esas opcións de formación continua imprescindibles en calquera ámbito, imprescindibles desde logo na nosa profesión, e continuar ese camiño que comezamos aquí, que comezamos nesta facultade de Ciencias da Comunicación e que ten que continuar durante toda a vida profesional, e niso traballamos tamén desde a facultade, ben o sei, e desde o colexio, para fornecer nas circunstancias nas que cada quen pode desexa facelo, esas posibilidades formativas. Por iso, tanto esta xornada como os 3 webinars que fixemos previamente sobre aspectos concretos van a estar dispoñibles próximamente na web do colexio, en aberto, para que calquera de vós poida continualos e seguilos en diferido. Así que grazas a todos e todas, e grazas de novo ao lugar no que todo empeza, a Facultade de Ciencias de Comunicación e a súa decana. Moitas gracias, decana. Moi brevemente voume sumar precisamente a esta mensaxe que nos acaba de deixar tamén en riba da mesa, que é este tempo, longo tempo xa, de 25 anos de colaboración co colexio, desde que se constitúe al ano 2000 que están a celebrar, pero que casi a facultade tamén se incorpora a esa celebración, porque ese camiño foi moi da man entre a facultade e o colexio, como decía a decana, precisamente porque a fortaleza está en que tamén a través do colexio conseguimos abrir esa vía que sempre desde as universidades é tan importante, que é a da conexión co sector, coas empresas, cos profesionais, cos que xa estades casi a piques de incorporarvos a esta maravillosa e deliciosa profesión que é o xornalismo e amplificar a todo o que é a comunicación. E en ese sentido, desde a facultade só podemos dar as grazas unha vez máis, moi intensamente ao colexio por volver a confiar en nós para traernos oportunidades como decía a decana, que reforzan esa formación que ofrecemos desde a facultade e que hoxe nos permiten ter aquí a un conxunto de persoas que de outra maneira pois sería moi difícil de reunir. Polo tanto, entendemos que a xornada de hoxe é unha grandísima oportunidade para vos, que poidades escoitar todos estes puntos de vista dentro deste paraugas de reflexión que veñen sendo estas xornadas, que xa, como decía tamén a decana, pois se celebran na facultade no marco tamén deste especial aniversario dos 25 anos, que en abril acollemos esa específica de inteligencia artificial, que como decía hoxe seguramente que o tema tamén aquí vai xurdir, pero que se fixo unha moi específica. Algúns de vos, o mellor tamén, xa estivestedes participando dela, e a de hoxe tamén para nós ten moitísimo interese, porque é un sector, como di o propio programa e como dixo tamén a decana, de grandes oportunidades en este momento. Polo tanto, simplemente agradecer de novo esta oportunidade, agradecer a vosa presenza tamén hoxe aquí, especialmente tamén as das que nos van a ilustrar a continuación na primeira mesa que imos dar xa comenzo inmediatamente, e esperemos que haxa máis anos por diante para seguir colaborando en formación en outras moitas actividades, como esa maravillosa tamén Bolsa Nacho Mirás que temos sempre presente nesta facultade para eses xóvenes xornalistas que tamén saen desta facultade e que empezan a dar os seus primeiros pasos no sector. Polo tanto, non nos entretemos máis para que xa podan dar paso ás xornadas e que as poidades aproveitar, e grazas a todas e a todos por estar aquí, e grazas especiais ao colexio.
Agora escoitadesme, sí, agora está encendido. Vou comezando, bo día a todos e a todas. Graciñas ao Colexio de Xornalistas e á Facultade de Ciencias da Comunicación por acoller este seminario, estas conversacións que eu considero que son moi útiles para vos, que estades pois, a piques de comezar a vosa traxectoria profesional. Graciñas a Belén e a Isabel polas presentacións. E vamos con esta sesión. Antes de nada voume presentar, eu son Lucía González, eu estiven aí 12 anos pois, sentada ao outro lado, gradueime no ano 2013 e estábamos falando pois, antes de comezar estas sesións no café e compartindo recordos aquí en Santiago, recordos como universitarias que a verdade que son estupendos. Ademais, son vicepresidenta da Asociación Galega de Marketing, Markea, que é unha asociación moi importante en Galicia para tamén fomentar a conexión entre profesionais do marketing e da comunicación en Galicia. E, como vos comentaba, tamén fun alumna desta mesma facultade. E hoxe teño dous retos moi importantes. O primeiro deles é manter a vosa atención. Durante unha oriña e media vai haber quenda de preguntas, así que eu aproveitaría que temos a 4 profesionais de axencias galegas aquí para que poidades facerlles preguntas e poidades conectar despois con elas, que iso é importantísimo neste sector. O segundo reto é que as 4 profesionais que hoxe me acompañan aquí poidan deixarnos aprendizaxes valiosos, que eu disto non teño ningunha dúbida que vai ser así. Imos falar da comunicación corporativa, como xa comentábamos, e do papel das axencias que velan por ela. Hoxe, as empresas, as institucións, as organizacións enfrontanse a un entorno comunicativo moi complexo. Canles múltiples, audiencias fragmentadas, polarización social, falta de pensamento crítico e unha velocidade de cambio pois, que desafía a calquera estrategia. De feito, pois, seguro que estudáchedes os plans de comunicación, como crealos, como facelos, e antes deseñábanse a meses vista e agora pois, cámbianse case a minuto a minuto. En este contexto, as axencias non só executan, senón que salvagardan a reputación, o relato e a coherencia de marca de empresas e institucións. E para falar de todo isto, pois xa vos indicaba que están aquí 4 profesionais que lideran a estrategia, a creatividade e a xestión do talento das súas respectivas axencias. E xa as vou a presentar, voume poñer un poquinho para atrás para poder velas. Aquí a miña dereita de todo está Fátima. Fátima tamén foi estudante desta mesma Facultade de Xornalismo e é directora da axencia Nasas. Conta con mestrados en Comunicación Audiovisual, Marketing, Responsabilidade Social e Turismo Sostible, ETIC. Ten experiencia internacional en Marketing e Comunicación en Italia e Estados Unidos. De feito, viviu en Estados Unidos, que non lo estivo contando no café. E traballou para marcas de consumo e industrias culturais. Dende o ano 2012 dirixe a axencia Nasas en Coruña, liderando estrategias digitais para a banca, Cabreiroá, Becén, Gadis ou Husqvarna. E dende o ano 2023 a súa axencia ten o selo da comunidade B Corp de impacto positivo, que é un selo, a verdade que ten moito prestixio a nivel internacional. E agora vou con Ángela, que a teño aquí á miña dereita. Ángela é directora de Galicia de Torres y Carrera, licenciada en xornalismo na Complutense e máster en comunicación e conta con máis de 20 anos de experiencia en comunicación corporativa e eventos. Destacou pola súa iniciativa emprendedora en Galicia e traballou en Madrid en Burson Masterler e en Informativos 4. En Torres y Carrera xestiona proxectos para clientes públicos e privados como Zona Franca de Vigo, Gaín, Clúster do Turismo, Mau San Miguel e Grupo Lactalis. Benvida. Agora vou por aquí, estou aquí movendo o micro.
Marta Ferro, que está á miña esquerda, é directora xeral de Closet Comunicación e profesional da comunicación estratégica con máis de 15 anos de traxectoria e de experiencia en Galicia. Compaxina a consultoría coa figura de Interim Management coa dirección de Closet Comunicación, axencia que fundou no ano 2012. É delegada ademais en Galicia da revista Forbes e docente homologada pola Escola de Organización Industrial. Membro de Creatividade Galega e da Xunta Directiva do Clúster da Comunicación de Galicia. E participa ademais en proxectos de transferencia de coñecemento e impulso do emprendemento feminino como Innovatia 8.3. Benvida, Marta. E por último, Luisa Rodríguez Arca, directora regional da Axencia Atrevia, ten máis de 20 anos de experiencia en consultoría en comunicación estratégica e Luisa comezou o seu desenvolvemento profesional colaborando para diferentes medios de comunicación regionais e nacionais. É licenciada en Ciencias da Comunicación pola Universidade de Santiago de Compostela e especializouse en comunicación digital. É directora regional da Atrevia e lidera na Axencia Atrevia a apertura de novos mercados e territorios. Graciñas por estar hoxe aquí, Luisa. E feitas as presentacións, comezamos. Xa vedes que teño unhas traxectorias moi completas. E imos dividir este espazo de diálogo, porque o que pretendemos e o que buscamos aquí, xerar conversación, espacios de intercambio de opinións, e vamos a facelo cun primeiro bloque, a comunicación corporativa hoxe en día, retos, coherencia e papel das axencias para velar por esa comunicación corporativa. E vou empezar cunha primeira pregunta e a idea é que cada unha de vos poidades ir respondendo. Imos compartir un diálogo, non? Pois, en inicio pode empezar Fátima, logo Marta, algo fluido e dinámico. E gustaríame que cada unha de vos compartise como entende o papel dunha axencia hoxe dentro dunha empresa ou dunha institución e que tipo de relación vos promovedes cos vosos clientes. Así que quen queira romper o xeo que poida comezar. Lembrade encender o micro e achegalo para que todos nos poidan escoitar e tamén as persoas que están na casa seguíndonos. Me arranco yo, que está Fátima aquí animándome. ¿Se me escucha bien? ¿Sí? Vale. ¿Sí? Perfecto. A ver, la pregunta es, ¿qué papel creo que desempeñamos las agencias hoy en día en el mundo de la comunicación? Perdonad, pero me siento muchísimo más cómoda en castellano. Disculpadme. No te preocupes. Voy a dar el titular y luego entro un poco al análisis, si os parece, ¿no? Yo creo que el titular, el principal valor que podemos y que debemos aportar es ayudar de forma inteligente en la toma de decisiones, a que las empresas y las marcas tomen buenas decisiones y decisiones correctas. Para analizar un poco esto, creo que debo empezar por ver un poco el modelo de comunicación por el que nosotros en Torres y Carrera y yo personalmente creemos. Y es un modelo de comunicación, la decana hablaba antes de ética, de deontología. El modelo de comunicación por el que nosotros apostamos es un modelo que combina ética fundamental e inteligencia como otro de los pilares fundamentales. No sé si queremos llamarle inteligencia ética. Y la inteligencia básicamente no es más que análisis, y un análisis que permita la anticipación, que la anticipación sabéis que es muy importante en el proceso de toma de decisiones. Esto evidentemente, este modelo de comunicación tiene una derivación en el modelo de negocio, ¿no? Que es, paso a explicar ahora un poco más concretamente lo que decía, la pregunta de Lucía, que es qué papel creo que debemos de desempeñar las agencias. Lucía decía en su introducción también que vivimos momentos un poco convulsos de polarización, de mucho ruido, de fake news. Bueno, pues yo creo que un poco lo que debemos es poner orden e inteligencia a este sistema, ¿no? La comunicación, yo creo que no se trata de hablar mucho, sino de escuchar mucho, de escuchar bien para entender. Es fundamental esa escucha para entender el contexto en el que estamos operando, para entender las necesidades de a quién nos estamos dirigiendo. Y ese es el valor fundamental que podemos aportar las agencias: analizar datos, aportar inteligencia, conocimiento transversal
para realmente, como decía al principio, facilitar la toma de decisiones en las empresas. Y bueno, se mencionó antes también el espíritu crítico. Yo creo que son pilares fundamentales de lo que es, claro, a ver, yo hablo desde el punto de vista de la consultoría. Nosotros estamos muy especializados en lo que es consultoría de comunicación. Está claro que pues, agencias que sean igual, aunque yo creo que los fundamentos de lo que dije aplica a todo, pero igual una agencia de diseño pues igual tiene, pero desde el punto de vista de la consultoría, que nosotros nos consideramos consultores, fundamentalmente eso es el valor y el papel que creo que debemos jugar y aportar. Muy bien. Fátima, ¿quieres continuar? Venga, pues sigo yo. ¿Me escucháis? Yo igual en castellano, aprobé galego oral a la cuarta en esta facultad, lo siento. En el caso de NASAS, nosotros somos una agencia de publicidad, entonces es un poco diferente. Lo que aportamos como agencia principalmente es un equipo dinámico, ¿no? O sea, los perfiles necesarios para las campañas de publicidad, pero también para las estrategias de comunicación son cambiantes. Es fundamental que en el cliente exista un perfil de comunicación con el que colaborar, porque si no, no estás hablando el mismo lenguaje. Entonces, esto no evita que una empresa trabaje con una agencia, no evita que la marca, esa empresa, tenga personas de comunicación, debe tenerlas y deben ser las que trabajen en la propia empresa para que la empresa tenga una buena comunicación. Pero nosotros como agencia le tenemos que aportar estos equipos dinámicos que cubran las necesidades que son siempre cambiantes en comunicación para cada escenario, ¿no? Y luego hablaremos un poco de IA y de otros escenarios parecidos. Además, aportamos trabajar con más marcas, entonces conocemos el entorno. A veces, bueno, es muy normal, todos nos miramos el ombligo, las empresas también. Y los responsables de comunicación de las empresas pues viven ahogados a veces en no ser parte del comité de dirección, no tener igual un peso importante en la empresa y les falta a veces espíritu crítico sobre su propia personalidad. Entonces las agencias, aquí esto pasa mucho en publicidad, tenemos que ayudarles a que entiendan cómo está el mercado, en qué punto deben comunicar y de qué manera hacerlo, pues para que no haya estos casos ridículos, ¿no?, de greenwashing, de empresas energéticas muy contaminantes que ponen todo su spot verde y creen que comunican verde, ¿no? Ahí tiene que haber alguien que les ayude un poco a ver la realidad y yo creo que esa es un poco la posición de agencias, en este caso de publicidad, pero sucede en comunicación, en marketing, en sostenibilidad. Moi ben, falamos de comunicación ética, intelixencia, falamos de anticipación, escoita activa, de equipos dinámicos, que axudades cos vosos equipos a que se produza ese dinamismo. Xa están saindo bastantes temas que despois tamén vamos a profundizar nas seguintes preguntas. Luisa, queres continuar ti? Sí. Funciona? Sí. Escoitadesme? Sí. Sí? Bueno, antes de nada, moitas gracias por acollernos, darnos a oportunidade, gracias ao colexio, á facultade por darnos o espacio, gracias a vos, porque nos vades aguantar aquí un cacho das vosas vidas. Síntome un pouco impostora, porque isto é algo que nos acompaña en moitos casos, sobre todo as mulleres de todos os ámbitos profesionais, non? Pero quizáis na comunicación tamén relevante, non? Poñelo sobre a mesa. Me gustaría casi estar máis aí que aquí, pero bueno, xa que me puxeron aquí, pues vou tratar de compartir o que nos, bueno, que todos os que estamos aquí compartimos. Antes me decía Isa que vine a escoitarme, non sei o que farei, toda, pero bueno, a primeira reflexión sobre o papel das agencias, vos que estades aquí, supoño que estades estudiando diferentes aspectos relacionados co xornalismo, coa comunicación, coa política, co ámbito social, económico, e ter en conta o contexto. O contexto cambiou de maneira moi acelerada nos últimos 5 anos e o rol dos comunicadores ten que adaptarse. É dicir, non seguimos isto o lanzo a xente que vos dedicades a investigación, sinto que seguimos aplicando modelos do século XX, cando realmente o espacio non ten nada que ver co que facíamos antes, non? Entón, desde ese punto de vista, que unha agencia de comunicación hoxe, pois non o sei, realmente. É dicir, é moitas cousas, unha ten que ter a capacidade de falar co comité de dirección, iso é fundamental, é dicir, a nosa linguaxe non é a linguaxe solo
que ten que ver co ámbito de comodidade, o contexto de comodidade dos anos, porque a comunicación ten que ser unha ferramenta de cambio, axudar non só axudalas, sino caballo de Troia en moitos casos das propias organizacións, non? E iso implica aglutinar moito tipo de coñecemento, non? Antes falabades da anticipación é clave, é dicir, hoxe sen escoita activa moi plural, non me refiro só a escoitar os teus consumidores, os teus grupos de interese con metodoloxías que de novo en moitos casos son do século XX, non? Senón ter a capacidade de análisis incluso en contextos internacionais complexos. Por exemplo, nos cada vez máis falamos de xeopolítica, de nosas propostas, falamos de contextos económicos complexos, líquidos, nos cales tes dous camiños, non? Un camiño que protexer as organizacións neses contextos, non? Supoño que falarades nas clases do mapeo de riscos, de anticiparse esos riscos, e por outro lado de precisamente xerar valor no ámbito do negocio, non? Que quizáis durante un tempo falouse moito de intangibles na comunicación e iso anunciounos da estrategia, de algunhas partes estratégicas. Isto pode resultar un pouco raro, pero, por exemplo, no 2025 vimos como o Departamento de Comunicación de Mercadona era absorbido polo Departamento Financiero de Mercadona, non? Temos que saber movernos, non? Se seguimos pensando que isto vai de facer notas de prensa, enviar comunicados, montar campañas, facerlle o discurso o conselleiro ou conselleira delegada, nos equivocaremos. A comunicación é estratégica. Marta. Sí, dende logo, bueno, bons días o primeiro, moitísimas grazas, penso que estar hoxe aquí no primeiro vou a deixar isto, non sou eu especialmente feminista, pero sí que creo especialmente no valor das mulleres en según que profesións, e na comunicación é unha delas. O dice unha non xornalista, pero síntome moi agradecida de estar hoxe pues, rodeada destas profesionais as que vexo cada día nas axencias, nos coñecemos, estamos agrupadas nun clúster da comunicación de Galicia, o que tamén vos invito que coñezades máis, desde o estudantado, desde as universidades, porque hai moitas agrupacións de profesionais que estamos facendo traballo porque Galicia avance. Entón, para min, as axencias temos un papel estratégico dende o punto de vista de que as nosas organizacións, as nosas empresas en Galicia, estou falando do noso territorio, non? Que penso que moitos marcharedes, pero seguro que teredes ganas de volver en algún momento. É super positivo sair, pero tamén é moi positivo volver. Entón, penso que as axencias temos un papel de ser os ollos que moitas veces as nosas empresas, os nosos clientes non teñen dentro das organizacións. Estou de acordo con Fátima, que dixo que é moi relevante que dentro das organizacións xa empeza a haber cada vez máis, vemos que cada vez máis hai interlocutores válidos. Eu fundei a miña empresa Close de Comunicación vai facer 15 anos. Antes diso, traballei como responsable de comunicación en empresas de Galicia e sempre me atopei, ao inicio da miña trayectoria como empresaria, como emprendedora, que sempre tiña interlocutores, iba a falar con clientes e os interlocutores nunca eran xornalistas, nunca eran, realmente non tiñan ese posto de responsables de comunicación nunha corporación, non? Estamos falando de comunicación corporativa hoxe. Hoxe en día cambiou o escenario moitísimo. Eso é unha ledicia desde o punto de vista profesional, poder falar, ter un interlocutor que sabe do que estás falando cando falas de reputación, cando falas de comunicación de crise, cando falas de estrategia, e tamén
acabas de mencionar o tema de Mercadona, moi interesante. Cada vez as corporacións danse conta de que non é, o sea, non é unha cousa externa, non é unha cousa de facer uns anuncios, non é unha cousa de mandar unha nota de prensa, é unha cousa de relato, é unha cousa de coherencia, é un tema de saber facer e de mostrar o que faz de verdade nas compañías, porque en Galicia, despois falaremos diso, pero penso que sigue sendo a gran asignatura pendiente, a comunicación nas empresas, non? Entón, bueno, penso principalmente que o noso papel como axencias é ser os ollos que non se teñen dentro, o día a día moitas veces cómenos, e que sempre se ver, pois, é o que dixo falta. E despois ser socios que vamos a estar nos consellos das novas empresas, e iso é moi relevante. Sí, ese é un territorio gañado que é fundamental, porque nos consellos de dirección tómanse as decisións importantes dunha empresa e a comunicación non pode ser allea a iso. Pareceme moi importante, Marta, o que acabas de comentar tamén do papel das asociacións, o papel de xerar comunidade en Galicia, porque facemos moitas cousas pero non se coñecen, por desgraza, non? Entón, que importante é crear comunidade e as conexións. Isto é algo que nos libros non se di, pero que iredes aprendendo ao longo das vosas traxectorias profesionais, que isto é o fundamental para evolucionar e avanzar. Xa fomos introducindo varios temas relativos tamén á segunda pregunta, e imos avanzando, porque a verdade é que están saindo moitísimas cousiñas nestas primeiras intervencións. E nos últimos anos estamos escoitando falar sobre propósitos, sostibilidade, reputación, que xa o fuchedes introducindo, pero como se traduce iso nunha comunicación corporativa real? Que boas prácticas estades vendo en empresas galegas e españolas? Podedes empezar agora Marta ou Luís, e despois pois Fátima e Ángela. Bueno, falou antes Fátima do tema do greenwashing. Isto é algo que está aí, pero a min preocúpame ben pouco, porque cando non hai fondo non hai nada, entón podes contar o que queiras, pero neste sentido penso que a sostibilidade empeza pola propia organización. Os mellores embaixadores de calquera marca son os seus traballadores. Entón, se tú traballas nun lugar no que ves que as cousas se fan con coherencia, se fan con ética, vas a sentirte identificado, vas a estar cómodo e vale contar. Entón, todo empeza por aí. Tanto nas empresas pequenas como nas empresas grandes, non? E despois, a este respecto, máis que falar do que están facendo as empresas que precisan dunha comunicación en términos sostibles, porque xa levan feito moito, me gustaría falar das empresas novas que nacen xa cun propósito moi diferente. O sea, estamos nun mundo no que o tema das startups está cambiando moitísimo a forma de xogo das empresas, xa nacen cun propósito, xa saben que teñen que comunicar desde o inicio, e xa nacen moitas veces con esas políticas de sostenibilidade, non? E despois, volvendo a Galicia, penso que en Galicia somos sostibles por natureza na inmensa maioría das nosas empresas. Entón, temos un territorio ganado. É verdade que hai empresas industriais que teñen que mellorar en procesos e demais, pero sí que é verdade que somos un territorio, e isto eu atopo en moitos clientes meus. Hai unha firma de moda coa que traballei moitísimos anos en Lalín, moi coñecida, que o seu propietario e dono me decía: Martiña, nós somos sostibles desde sempre, porque nós traballamos coa xente de Lalín, as nosas materias primas están sempre ao redor de nós, non estamos, o sea, entón, eu penso que Galicia, aí temos un territorio gañado, non sei o que pensades vos, é diferente cando xa falas de outro tipo de corporacións ou empresas que teñen outro tipo de esencia, non, industrial, que xa teñen un tema de residuos, un tema que hai que procedimentalo, e a comunicación aí é importante, pero a lei tamén xa nos vai acompañando, porque agora pois hai que facer uns informes
específicos de comunicación non financiera, informes de sostenibilidade, os que temos que ir adaptándonos, e que tamén hai que saber facer esas comunicacións, non todos son notas de prensa, hai que traballar moi ben esa información para identificar que merece a pena ser contado e que cousas se precisan cambiar, que moitas veces xurden de facer eses informes, é dicir, aquí hai un punto negro que hai que mellorar, non? Completamente de acordo co que dice. Os informes e esa rendición de contas ten axudado moito ás compañías, non? Tampouco, quero dicir, a industria ten que existir, é dicir, precisamos a industria, non se pode pensar que podemos estar aquí sen fábricas desde minas hasta fábricas de transformación, todo o que tedes ao vosso redor. Teño un amigo que dice o que non crece, non podes pescar, non podes cazar, non podes recoller, é mineral, non? É unha mina. Pois ven dunha mina, o que levades encima, o que está todo ao noso redor, ven de produtos mineiros. E ás veces eso é complexo de entender, non? Porque se atribúen prácticas de hai probablemente 40 ou 50 anos a pasivos que non son medioambientales, senón tamén reputacionais a sectores que teñen problemas para comunicar. Dende aí, eu vou ser aquí un pouco, non sei se provocadora, pero tanto a sostenibilidade como os problemas que temos a xente que nos dedicamos ao marketing, á comunicación, é que de tanto usar determinados termos os vaciamos, non? Entonces, hai que ter moito cuidado. Nosotros, como comunicación, non somos propietarios da sostenibilidade dunha compañía. A sostenibilidade dunha compañía é un modelo de xestión transversal que ten que ser así, é un must, non? Non é algo que tes que, bueno, non sei, un must, ou algo que tes que ter, non? Sí, xa non se debería estar falando disto, pero por desgraza si temos que falar. Claro, é unha cuestión que ti tes que ter por cuestións financieras, xurídicas, de moitas cousas, non? Que pasa? Que tampouco podemos ser alleos desde comunicación o que sucede no noso entorno. A sostenibilidade tivo un pico moi alto de comunicativo, non? Durante unha época, e ahora mesmo estamos nun momento un pouco valle, é dicir, en Europa estamos resistindo, pero en Estados Unidos é antitendencia casi meter na comunicación corporativa o termo sostenibilidade. Por qué? Porque vaciamos de contido. E porque eso se acompañou por prácticas que non estaban baseadas en feitos, estaban baseados en estrategias de marketing, publicidade e comunicación para ranquear determinados medidores que existían. É un erro, porque ao final nos cargamos, non, o noso propio relato. Pasa o mesmo co propósito. O propósito foi un término, hai unha declaración de propósito do ano 2019 que firmaron máis de 80 CEOs das principales empresas estadounidenses. Eso foi acompañado cunha carta de Barry Fink, que era, sabedes, o máximo responsable de BlackRock. BlackRock é o fondo a longo plazo máis importante do mundo, eso, pero vende desde dicirse do que dixo hai un ano pouco. Quero decir, ese modelo de Friedman de xenerar valor para os stakeholders ou xenerar valor para os shareholders, non? Estivemos durante unha época falando de xenerar valor para os stakeholders, pero as empresas están mirando a ollo, pero non poden mirar que ao final o que temos que xerar valor é para os meus clientes. Entonces, eso, con outros componentes de polarización política, polarización social, isto sabes, vendo en partidos, non descubro nada, en partidos de extrema dereita, populistas, que están en contra das axendas verdes. É dicir, neste contexto, a reflexión é doble. Unha, que facemos, non? Porque todos creemos que o mundo será sostible ou non será, é dicir, xa non que sean as empresas ou tal, é que ou somos sostibles ou nos cargamos o planeta. E como eso o teixemos desde a comunicación para o que nos toca a nós, sin pervertir os conceptos, non?
porque senón o que nos sucede acaba sucedendo é iso, acabamos convertindo en territorios nos cales alguén se pode apoderar para convertilos en relatos de outro tipo, por exemplo, un relato político. ¿No? Entonces, teño máis preguntas sobre isto Que respostas. E aquí o deixo, parece que vos despois, algún de vos ten unha resposta maravillosa, decídonolo porque estamos un pouco vendo aínda como acabamos de sentar todos isto. Muy bien, tocamos. Sí, yo es que no tengo muy claro en el currículum aquí, por ejemplo, en la facultad, si se ven temas como de sostenibilidad, de memorias, o es algo que os suena y no se estudia aquí, ¿no? Por ubicarnos un poco en si os estamos hablando en algo que no suena de nada, o suena, porque, bueno, partiendo de la pregunta original, comunicación y sostenibilidad no deberían ir de la mano. Deberían ser dos perfiles diferentes en las empresas que solamente se reúnen para hacer la memoria. Pero la realidad es que los perfiles de responsabilidad social en las diferentes empresas con las que yo más o menos voy trabajando o veo o conozco, o en España en general, son perfiles que vienen de un ámbito académico de comunicación, ¿no? Son personas que a lo mejor han estudiado periodismo, publicidad, alguno derecho, pero bueno, muchos vienen de comunicación. Y la verdad es que es una rama preciosa, ¿no? A quien esté aquí estudiando jornalismo o comunicación audiovisual y no le vea el futuro a la profesión, no le guste lo que sea, le invito a que explore el mundo de la sostenibilidad porque es muy, muy interesante, es apasionante y realmente puedes hacer que las empresas mejoren el impacto que hacen en la sociedad, ¿no? Que al final, pues sobre todo las que somos B Corp, lo tenemos como muy en el ADN esto del impacto positivo, ¿no? Y es muy diferente de la acción social. Esto también me gusta explicarlo siempre porque yo creo que las personas que no saben mucho de sostenibilidad pueden confundir lo que es la acción social con la sostenibilidad. La acción social sería mi empresa hace una donación, mi empresa hace un voluntariado, vale. La sostenibilidad se corresponde con toda la cadena de valor de la empresa, los proveedores con los que trabaja, los salarios de sus empleados, cómo son sus oficinas, vale, eso sería la sostenibilidad. Entonces, claro, es normal que una empresa que hace las cosas bien lo quiera contar, porque se supone que la sociedad cada vez demanda más, ¿no? Que las empresas pues hagan el bien y sean empresas éticas y queremos gastarnos nuestro dinero en empresas con las que coincidimos en valores. Y por norma general, la gente es buena gente. Y entonces busca empresas que también sean buena gente. ¿Qué ocurre? Que no nos puede correr más la prisa de contarlo que de hacerlo, porque entonces lo pagaremos más. Un consumidor siempre va a ser más crítico con una empresa que lleva por bandera ser ética, sostenible y verde si la caga, que una empresa que nunca ha dicho nada al respecto y un día la caga. Y esto es muy importante porque las crisis que te puedes ahorrar si no te precipitas en comunicación comunicando la sostenibilidad, pues son muy relevantes. A ver, enlazo... A ver si no se me olvidan todas las ideas que me han ido surgiendo de escucharos. Enlazo, por ejemplo, con lo último que decía Fátima. Nosotros, en Torres y Carreras, siempre decimos que la palabra pesa. ¿Qué significa esto? Que la palabra no es baladí. O sea, la palabra tiene responsabilidad, tiene peso. Entonces, evidentemente, la comunicación se tiene que basar en hechos y se tiene que basar en datos. No está para maquillar nada o no debería estar para maquillar nada. Esto como primer concepto, que yo creo que ahí estamos todas un poco de acuerdo por los planteamientos que dijimos. Estoy muy de acuerdo también en lo que decía Luisa, de que el término se ha quedado completamente vacío. Vacío y al mismo tiempo, y esto igual es un poco incongruente, pequeño. O sea, yo creo que lo hemos querido como limitar y muchas veces se asocia sostenibilidad con sostenibilidad medioambiental. Y la sostenibilidad es algo muchísimo más grande que la huella de carbono o que, no sé, o incluso, bueno, los empleados mencionabas tú, ¿no? Entonces, por un lado, el término se queda pequeño o lo hemos hecho pequeño y lo hemos dejado vacío también. Entonces, yo introduzco como concepto un poco para intentar pues, elevar este término, ¿no? Y este concepto, el de la excelencia. Yo creo mucho en la excelencia, en el sentido de que creo que tiene que ser una meta que como personas, como profesionales, como empresas, como marcas, tenemos que seguir, ¿no? Yo se lo digo mucho a mis hijos, haced lo que queráis, pero intentad hacerlo pues, lo mejor posible.
Y para que una empresa sea excelente, inevitablemente necesita operar en un entorno excelente, porque si no es imposible. Entonces, necesitan que sus empleados sean excelentes, que sus clientes sean excelentes, que sus proveedores sean excelentes, que toda la cadena de valor sea excelente y que la sociedad sea excelente. Y elevar a la sociedad es lo que probablemente sea el mayor reto que tenemos por delante, ¿no? Antes hablaba mucho de ética y de inteligencia. Y introduzco otro concepto aquí, que es el del liderazgo ético, que es un concepto que nosotros lo utilizamos mucho también como patrón, porque creo que ahora mismo, esto es una opinión personal, pero creo que ahora mismo hay una crisis de liderazgo bastante importante, y si hablamos ya de liderazgo ético, pues ni te cuento. Y entonces, pues estamos en un mundo en el que no todo vale. Y ese liderazgo ético lo vuelvo a introducir en la excelencia, y si os parece, uso como ejemplo, para que se entienda, el sector turístico. El sector turístico es uno de los sectores más importantes a nivel PIB en España, es uno de los sectores principales en Galicia, y que todo apunta a que, pues por condicionantes como el cambio climático, cuestiones políticas, va a tener cada vez más peso, y es un sector que tiene que reflexionar mucho sobre el tema de la sostenibilidad y ver cómo quiere plantear su modelo de negocio a corto, a medio y a largo plazo. Y decía Marta antes, bueno, en Galicia tenemos mucho hecho por la sostenibilidad. Bueno, pues igual sí, pero es que yo creo que partiendo de este concepto de que si quiero ser excelente necesito operar en un entorno excelente, pues pongo el ejemplo dentro del sector turístico. Si yo como hotel instalo paneles solares, para mí eso no es sostenibilidad, o sea, no estoy operando en un entorno excelente. El sector, insisto, creo que tiene mucho todavía que el sector, como sociedad, tenemos que seguir trabajando mucho por ese concepto de sostenibilidad más elevado, más amplio, y que, si os parece, a mí me gustaría cambiarlo por el de excelencia. Excelencia, moi interesante. Esta segunda pregunta deixounos, pois, eu estaba aquí tomando notas, imposible coller toda a información porque deixachedes moitos titulares, pero eu quedaríame co de facer primeiro e contar despois. Iso é o que sería unha empresa que traballa con propósito, con excelencia, e que intenta velar pola súa reputación e sostibilidade, non só a sostibilidade relativa a palabra natureza ou non contaminación, senón facer primeiro e contar despois, e iso vai traer bons resultados. Estamos agora, deben estar facendo un cambio de hora aos alumnos. Vamos coa terceira pregunta. Ui, esperamos un ratiño a que se incorporan máis. Pois agora viñan preguntas moi interesantes para vos. Debe haber unha clase moi interesante agora tamén. Vamos a falar da coherencia, que iso xa o empezamos a introducir. O máis importante é a comunicación que se vive dentro, o trato e tamén o que poidan contar os traballadores que viven dentro dunha empresa. Como axudades as axencias a aliñar a comunicación interna e externa? Comezade quen queira intervir primeiro. A ver, es complicado como agencia trabajar en esa parte. Tiene que haber un interés primero por parte de la empresa de que esto suceda, ¿no? Al final una empresa puede querer comunicar algo hacia afuera que no es necesariamente lo que quiere comunicar hacia adentro, no tiene por qué ser lo mismo, ¿no? Pueden ser mensajes diferentes. Lo que sí es fundamental es que la empresa tenga un único tono, ¿no? O sea, que aquí las agencias en lo que podemos ayudar es a encontrar ese tono, a identificar cuáles son los valores que definen esa empresa y conjuntamente crear un tono que se lleve a toda la comunicación, tanto interna como externa. Pero yo creo realmente que las agencias aquí tenemos que tener un papel de acompañante y debe ser el propio departamento de comunicación el que haga este trabajo. Tradicionalmente a comunicación corporativa ten pouco percorrido
en España, que, bueno, que ten, que o sea, que tampouco foi de onte, pero que non ten moito a comunicación interna como tal. Sí, perdón. A comunicación interna quizás menos. Nos, desde a Trevia, todavía era Inforpress, porque nos antes nos chamábamos Inforpress, promovimos o primeiro observatorio de comunicación interna que houve en España, que sigue existindo, co Instituto de Empresa e Capital Humano. Se sigue facendo hoxe e demais. Tradicional, nestes anos tendeuse a facer estrategias de comunicación externa e estrategias de comunicación interna. Eso é un primeiro erro. Seña, non existen os silos entre a comunicación externa e a comunicación interna, eso non son silos. Plantexaron a comunicación, un cambio de comunicación estratégica sen ter en conta os públicos internos e que me resulta moi difícil, o que decía antes Marta, de falar de sostenibilidade sin ter en conta que os primeiros embaixadores teñen que ser os teus propios empregados, é moi complicado. Eso como primeira idea. As axencias facemos, ou as consultoras, facemos múltiples cousas. Eu agora vexo os meus compañeros, porque nos temos diferentes, somos unha empresa relativamente grande, somos máis de 640 personas en todo o mundo, 15 oficinas, vamos, que somos grandes e, lóxicamente, ao ser da estructura temos como equipo moi especializado, non? Eu vexo os compañeiros que están en talento, cultura, que agora se chama así, xa parecen unha consultora de recursos humanos, prácticamente. Non están facendo traballos específicos do que se pode entender como a comunicación interna de maneira tradicional, non? Eso como primeira idea. E despois, como segunda, que decía Fátima antes, relacionado co tema da sostenibilidade, que estou completamente de acordo co que decías, bueno, co decía ela, o que decías na mesa, non? Tampouco a comunicación ten que resolver problemas que non son de comunicación. Quero decir, os problemas hixiénicos, que se chaman problemas hixiénicos, son problemas hixiénicos. Estruturais. Son estruturais. Que unha compañía cumpla as condicións de traballo non é un problema de comunicación, porque se o vemos así, temos un Cristo. É dicir, é un problema que esa empresa ten que cumplir co que prometeu nun contrato. Que a veces a palabra comunicación pois parece un que caixón parece que a comunicación desastre. ten que resolver absolutamente todo. A comunicación, lóxicamente, ten que afrontar unha crise derivada mellor dun momento dese tipo. Pero plantexalo como solución non é correcto. É dicir, pode servir como palanca de cambio, de transformación cultural de organizacións, de acordo. Pode ser completamente de acordo. En colaboración con múltiples departamentos de forma interna, ademais, porque a comunicación interna tamén é un dos debates, non? Donde debería recaer en recursos humanos, en comunicación, en dirección corporativa, en donde ten que caer a comunicación interna dentro dunha estructura dunha organización. Eso aínda hai modelos moi mistos, non? De novo, pero a idea que vos lanzaría, sobre todo a xente que vades ir a fora, que vades empezar, eu dou clases de comunicación interna, é unha cosa que me apasiona, pero o primeiro que conto é que nos temos que cargar o término. Non sei por cal, pero de novo teño máis preguntas que respostas, como é. Pero a comunicación interna vela como un silo separado do que é a vida ou o latexo que ten que ter unha organización, é algo ridículo, desde un punto de vista, Sí, eu penso que aquí entra a xogar moito o termo da cultura corporativa. É dicir, estou totalmente de acordo co que dixo Luisa, non podemos mantelos como compartimentos estancos, nada ten que ver algo que vas a comunicar de maneira externa con algo que se comunica de forma interna moitas veces, pero a esencia debe de ser a mesma, porque senón estás, eu traballei, teño experiencias con empresas nas que os propios empregados non se enteraban de moitísimas cousas que a empresa facía cara fora. Entón, ese é o primeiro erro, ese é un erro estrutural. E despois vou a introducir aquí un paralelismo e algo do que falo moito cando me invitan a xornadas como esta, que é as axencias cando somos estratégicas ou cando non o somos. É dicir, aquí Fátima falaba de que dende o departamento, a xencia NASAS tamén ten un perfil máis de publicidade, non? Pero cando eres consultor de comunicación sí que te permite coñecer máis
esas partes de comunicación interna nas que se cadra hai algúns, algunhas lagunas non cubertas, investigas e daste conta de que hai cousas que non se están facendo ben e suxires, non sempre se aplica, pero aquí está a parte de que te vexan como socio estratégico e eso que falábamos ao principio de que empezamos a estar nos órganos de gobernanza das empresas. É dicir, hai cousas que solamente se deciden no órgano de gobernanza. Entón, se a comunicación non é unha peza estratégica para a propia compañía, é moi difícil que despois todas as cousas vayan polo seu cauce, tanto en interno, como en externo, como cos stakeholders, como con todos os organismos cos que se relacionan as empresas, que son moitísimos, non? Proveedores, clientes, socios estratégicos, hai moitísimos campos. Entón, aquí as empresas somos Junco ou somos Roble. Entón, as axencias que son Robles non van a penetrar nin van a chegar a eses puntos, digamos, de dolor que hai que tocar. Cando as axencias somos un pouco Junco e vamos, somos un pouco psicólogos tamén. Moitísimas veces somos psicólogos. É dicir, hai que ir a comer pois co director xeral de vez en cando que che conte moitísimas cousas que non te interesan para nada do teu traballo para de repente detectar que hai unha cousa que está fallando e o seu director financiero pois non se leva ben co outro de sostenibilidade e aí empezas a detectar que, o mellor hai que facer unha convención ou o mellor hai que facer Isto trátase de persoas. Trátase de persoas, entón aí é cando eu penso que as axencias a día de hoxe, as consultoras, se tratamos, se nos escoita para estar nos órganos de gobernanza, pois tamén temos moitísima máis manga para facer, non? Moi ben, Ángela. A ver, es que en comunicación yo creo que se cometen muchos errores y en comunicación interna si cabe más. Algunos ya los mencionaba Luisa antes, ¿no? Yo creo que todo pasa por no darle la importancia que tiene, ¿no? Por no entender precisamente a tus empleados como una audiencia clave y estratégica. Qué bien que se vuelve a llenar el salón. Entonces, hablábamos también antes de coherencia, ¿no? De coherencia y de reputación, que al final es de lo que también va un poco todo esto. Y es imposible la coherencia y la reputación si esas audiencias internas no están alineadas con tu propósito, con tus valores y con tu forma de hacer las cosas, porque evidentemente se va a notar fuera y todo va a caer por su propio peso. Es un poco la patata caliente, ¿no? Decía Luisa. Hay mucho debate sobre si debe caer en comunicación, en recursos humanos, en dirección. Da igual un poco quién lo ejecute. Lo que está claro es que tiene que estar dentro del plan estratégico de comunicación como una de las audiencias clave, porque además de ser una audiencia clave, es una audiencia activa. Es decir, los empleados participan en la construcción del relato corporativo. ¿Cómo no se va a tener en cuenta si es una audiencia principal y además no es una audiencia pasiva, es una audiencia activa? Entonces, un poco respondiendo a tu pregunta de que cómo podemos alinear, ¿no? Como agencias la comunicación interna y externa, pues es que yo creo que la pregunta ya no debería ni plantearse en el sentido de que es tan obvio que debería estar alineado. ¿Y cómo podemos hacerlo nosotros? Pues me remito un poco a la primera pregunta, pues aportando inteligencia, conocimiento estratégico, conocimiento transversal y elaborando planes de comunicación que tengan en cuenta a todas las audiencias. Moi ben. Esta pregunta ia un pouquiño no sentido de, vou a contar unha anécdota persoal, nos meus traballos, nas dúas empresas nas que estiven traballando, estaban separadas a comunicación interna e a externa, e é un error. Estábamos lo vendo aquí. Falábamos de único ton, porque non podemos ter diferentes tons, dicía Fátima, non se pode facer esta pregunta, comentaban as compañeiras, porque non ten sentido, pero a veces tratamos isto como departamentos diferentes, entre a comunicación interna e externa, a interna recursos humanos, a externa comunicación, pero cando non van aliñadas, aí é cando se ve que unha empresa non ten un ton único, e iso detecta a persoa que está
fora, non? Que non sabe o que hai dentro dunha empresa. Entón, as axencias e tamén as propias empresas teñen aí un reto importante que é, digamos, aliñar as persoas que están dentro dunha organización a que colaboren e a que non teñan esas parcelas diferentes porque ao final quen termina perxudicado é a propia empresa, non? E vamos a terminar o primeiro dos bloques con unha última pregunta. E quería analizar que en Galicia temos un tecido empresarial formado por pequeniñas empresas, vou decir así, pequeniñas, de 2-3 persoas, pequenas e medianas empresas, e como viven eles a comunicación corporativa. Non sei se tendes nas vosas axencias, nas vosas consultoras, se tendes a oportunidade de traballar con pequenas e medianas empresas e como lles axudades a que teñan unha comunicación corporativa, digamos, robusta. Eles consideran que isto é un luxo, que é unha necesidade ou que é un investimento a medio e longo prazo? Como vedes? Quen queira comezar? Comezo eu con unha, como dixeches o da anécdota, dixeme, bueno, vou contar eu unha que non hai moito, senteime co director xeral dunha empresa non especialmente pequena, mediana, e me sacou o modelo das 4 Ps de McCarthy. E me colocou a comunicación dentro da promoción. E me dixo, en realidade, ti estás aquí. Porque entonces desde aquí, como non vexo, fora de que me axudes a enviar unha nota de prensa, non vexo valor, non? Falta moita, non diría nas empresas solo pequenas e medianas, diría aínda en empresas grandeciñas, falta aínda moita consciencia dos riscos aos que te enfrentas se non tes unha xestión de comunicación adecuada. Eso como fagas xa é unha cousa de como ti o determines, non? Equipo interno, equipo externo, equipo mixto, como queiras facer, non? Pero bueno, onte preparando isto, un pouco tarde, recoñezo, me miraba algúns estudos de reputación dos últimos, bueno, hai un que se leva facendo en Estados Unidos 28 anos, falaba de que unha de cada 3 empresas o ano pasado tiñan a percepción de que a súa reputación se vira comprometida de algún xeito. E ao mesmo tempo, casi un 70% dos consumidores estadounidenses decidiran a súa compra impactados pola comunicación negativa sobre diferentes marcas. Entonces, non é algo opcional, non é un luxo, é algo que tes que facer se queres sobrevivir. En primeiro lugar, e se queres crecer, as dúas cousas, non? Non é algo opcional. E desde logo non está dentro, con todos os meus respetos, por eso tamén falaba antes e miraba a xente que se dedica a investigación, non? Xa sei que hai modelos moi posteriores, pero que, bueno, co modelo totalmente imperante en algúns escolas de negocio, de management, eso tamén é algo que había que intentar cambiar, non? Porque, claro, se non nos quedamos falando con nosotros mesmos, isto está moi ben, pero realmente as mensaxes teñen que chegar a sitios onde efectivamente se toman as decisións. E unhos son os consellos de dirección e outros son os sitios onde se forma as persoas que toman decisións altas, decisións a alto nivel nas compañías. Porque se non veñen de modelos nos cales a eles lles explican que o modelo todavía que se pode aplicar é o modelo das 4 Ps. E te quedas, pero falo de unha empresa, non vou dicir o nome, lóxicamente. Hai empresas que o fan fantásticamente ben, aquí, clientes das miñas compañeras que fan un traballo maravilloso, xente que está hoxe aquí, está Isaac da Banca, pero está Consuelo de Altia, vai estar despois Beatriz, hai xente que está facendo traballos completamente espectaculares, que se coñecen pouco. Pero polo camiño todavía hai moito terreno que gañar, non só en Galicia, tampouco hai que ver isto como que é un problema estrictamente galego, que tampouco é certo. Que ben falas, Luisa, notase que é a túa profesión.
Sí, estou completamente de acordo contigo. Non estamos debatindo moito, Fátima, estamos bastante de acordo todos. Iba a decir una cosa sí. para romper un poco el modelo de que respondamos todas así seguido. Hubo una cosa que hizo que las empresas se diesen cuenta de que la comunicación no era opcional, que fue, afortunadamente para mi negocio, las redes sociales. Entonces, claro, ahí de repente las empresas vieron que la democratización de la información también les afectaba, que ya no era solamente cuelo una nota de prensa en un periódico y hablan de mí como más o menos yo quiero, sino que ahora todos mis mensajes pueden ser debatidos, puedo tener, y esto tuvo, bueno, ha generado muchísimos debates, ¿no? Muchísimo trabajo en comunicación que antes no existía, que para poder llevar todas estas plataformas, porque se multiplican los lugares desde los cuales una empresa comunica, y aquí se generan, ¿no?, puros debates. ¿Cuántas crisis vimos allá por el 2009-2010 de marcas que habían puesto al primo lejano a llevar su Facebook, porque aquella época era Facebook, y claro, no tenían ni idea de cómo hacerlo, respondían a las críticas de manera terrible. O sea, yo recuerdo una que siempre cuando daba clase en escuelas de negocios, di clase mucho tiempo, hablaba siempre del caso Gil Stafford, que os recomiendo que busquéis, una empresa de mudanzas, que había sido, o sea, lo que empezó siendo, bueno, ponemos a uno aquí a que conteste Facebook, acabó siendo la mayor crisis de comunicación del año de esta empresa. Entonces, bueno, yo creo que ahí, afortunadamente, las empresas se dieron cuenta de que la comunicación no era opcional y que, bueno, yo recuerdo cuando comenzamos con Nasas en el 2011, íbamos con nuestra propuesta de valor, que nosotros comenzamos como una agencia meramente digital, de contenidos digitales, que es algo que yo ya venía haciendo en Estados Unidos y allí era como muy normal y aquí estaba empezando, ¿no? Y recuerdo ahí cuando me di cuenta que tenía que ir a empresas más grandes, ¿no? Porque las empresas pequeñas todavía pensaban que era una cosa como más así que podía hacer cualquiera, ¿no? Y yo recuerdo eso, en el año 2012, ir a visitar empresas y muchísimas empresas decir, no, es que nosotros en esto no nos vamos a meter. Y claro, ahora lo pienso y digo, ¿dónde estará aquella persona? Aquel visionario, visionaria. ¿No? Claro. Bueno, al final un poco hay los early birds, ¿no? Los early adopters, los que primero se incorporan a las tendencias y luego, pues normal, pues las marcas poco a poco se van incorporando a las nuevas necesidades de comunicación cuando ven que no les queda otro remedio y también tiene su lógica, ¿no? Tampoco quieres lanzarte a una plataforma o a hacer un podcast, sí, igual no te hace falta, ¿no? O sea, yo entiendo que hay que ser cautos, pero bueno, sí que creo que el auge de las redes sociales y de la comunicación bidireccional realmente ha sido un catalizador para que muchas empresas pequeñas, que no es mi área tampoco, no soy súper experta porque trabajamos con marcas un poquitín más grandes, pero sí que entiendo que ahí es donde todas se han dado cuenta que tenían que hacer algo, ¿no? Que tenían que comunicar, ya no solamente dentro de esa P de promoción, sino llevar toda esa comunicación de manera transversal a toda su compañía. A ver, a mí me pasa un poco como a Fátima, tampoco es nuestro core business ese, ¿no? Por así decirlo, pero sí que creo que igual tengo una visión un poco más negativa o pesimista en el sentido de que creo que todavía ahí está claro que habrá muchas que se habrán dado cuenta a golpe de crisis o a golpe de, bueno, de lo que sea, pero creo que realmente todavía en Galicia hay muchísimo que evangelizar y muchísimo que predicar y muchísimo que formar en estos términos, en lo que son pequeñas y medianas empresas, que son prácticamente la totalidad del tejido empresarial en Galicia. Y la comunicación sigue sin estar muchas veces presente. Y la comunicación debe de estar presente, estoy totalmente de acuerdo con Luisa, en esos comités de dirección, y es más, casi subo la apuesta y digo que la comunicación debería estar presente desde el propio germen de la empresa, ¿no? Cuando alguien dice, quiero lanzar una marca al mercado, quiero lanzar un producto, quiero crear una empresa, hay cuestiones intrínsecas a la comunicación que deberían tomarse en cuenta en las primeras decisiones que se toman. Y no es lo habitual es que nos incorporemos cuando ya hay muchas decisiones trascendentales de base tomadas. Eu quero ser un pouco optimista, é dicir, eso é verdad. Así me gusta que haxa Sí. debate. Eso é verdade, desde logo que sí. Hai moitísimas empresas, dixen ao inicio, é a gran asignatura pendiente de Galicia, partindo da base de que
traballamos tamén coa administración pública e penso que xa hai tamén aí un malentendemento do que é a nosa profesión en moitísimos casos, non? Entón, fan falta, e xa que estamos na universidade, vamos a lanzar esta lanza tamén, de máis diálogo universidade e empresa. Isto é fundamental para que a cultura corporativa nas organizacións tamén cambie desde o xerme dos novos profesionais que chegan, dos novos retos que se lles presentan, que non vamos a atendelos nós, van a atender eles. Entón, penso que temos, por un lado, un reto, pero xa hai moito camiñado. É dicir, é que eu noto un avance brutal desde o 2012 hasta agora, eu noto un avance tremendo, non? Entón, estamos facendo moitas máis cousas, as empresas grandes, pequenas, medianas, ínfimas, precisan de comunicación, pero tamén creo que cada vez máis hai esa consciencia. É dicir, faime falta algo e non o podo facer só. Ao inicio, dixo Fátima co tema das redes sociais, por suposto, é un novo terreo de xogo. Hai moitísimas cousas que non podemos xa controlar de maneira unidireccional, a comunicación é bidireccional sempre, pero agora coas redes sociais calquera pode realmente interactuar coa túa empresa, coa túa marca, aí tes que ter unha escoita activa, monitorizar todas esas escoitas, e para eso fai falta tempo. Aí as axencias tamén nos temos o que dicía ao inicio, ser os ollos que moitas veces non hai nas empresas para monitorizar e escoitar. Estáse falando deste tema, o mellor nós podemos facer algo neste sentido. Hai grandes marcas en Galicia de todos coñecidos que o fan fenomenal nese ámbito, que enseguida entran ao xogo de falar fixo entre marcas mismo faise o que fixo Fonte Celta con Cabreiroá, é dicir, o escenario cambiou, pero bueno, penso que podemos ser optimistas porque sí que creo que xa se percibe máis a necesidade desde a parte da gobernanza. E despois, é verdade que os orzamentos influen, entón isto non o podemos obviar. Hai unha empresa pequena que as súas prioridades entre as súas prioridades non está porque teñe medo a Hacienda, entón non vai a renunciar a ter unha asesoría fiscal por ter unha axencia de comunicación, e iso ocorre, é así, entón buscan recursos para facelo. Aí cando eu tamén digo que debemos ser máis junco que roble neste novo escenario, porque ao mellor non podes prestarlle ti o servicio, pero sí que podes facer unha asesoría. Entón, o coñecemento é a base de todo. E penso que o digo nun sitio no que o coñecemento está ahora mismo efervescente a tope, é moi importante ler, escoitar e darse conta de que as necesidades van cambiando e nós temos que ir cambiando con elas, non? Entón, ser un pouco optimistas porque penso que o que ven vai estar máis preparado e máis permeable ao mercado do traballo que facemos nós que o que era hai ben pouquiño. Moi ben, estaba vendo agora a través do ordenador que este primeiro bloque deu moitísimo de sí. Vou a pasar o segundo dos bloques, que é o futuro da comunicación corporativa, e voulle dar un poquinho a volta ás preguntas que teño aquí preparadas, e vou a comezar pola última, que creo que é a que máis lle importa os nosos asistentes novos, que falemos do talento, non? Que é o próximo, o sea, é o futuro da comunicación corporativa, a xente que temos hoxe aquí. Que perfis estades buscando nas axencias e que aptitudes e actitudes considerades que son as fundamentais que deben ter pois as próximas xeracións para que tomen nota e tamén poidan ver que traballar nunha axencia é unha posibilidade moi interesante en Galicia. Comezade. Bueno, yo quiero decir que trabajar en una agencia está bastante guay, porque es un trabajo muy dinámico, muy creativo, los equipos son muy variados, hay gente de todo tipo, nosotros tanto por edad, gustos, intereses y demás, somos un equipo muy variado y yo creo que es un ambiente muy chulo y muy estimulante para trabajar.
sea agencia, en nuestro caso es una agencia de publicidad, pero podría ser una agencia de comunicación, de marketing, etcétera. Entonces, bueno, yo os invito a que exploréis ese mundo de profesional porque creo que hay gente que igual no se lo plantea, ¿no? Yo cuando estudiaba aquí jornalismo pues no estaba en mi agenda y la verdad es que creo que es una salida profesional muy chula. Nosotros lo que buscamos principalmente son personas con interés en cosas. Tenemos perfiles que han estudiado jornalismo o publicidad, también tenemos perfiles de filología, de filosofía, de historia. Buscamos a personas que tengan intereses, que lean, que vean pelis, que tengan interés musical, que les guste, como no, lo que hacen las marcas con las que comparten valores y en nuestro caso también, claro, que consuman contenidos en redes sociales, pero no solamente consumir doom scrolling, sino que les interese un poco los diferentes formatos que se hacen a nivel de vídeo. Por ejemplo, un perfil que cada vez va a ser más demandado, en mi opinión, es un perfil que se maneje cómodamente grabando, tecnología iPhone es suficiente, vídeo vertical, pues tanto Street Talks, que son los que haces en calle, ¿no? Entrevistando a personas sobre diferentes temas, como que se maneje bien con tecnologías tipo CapCut, que utilice plantillas de vídeo para hacer reels en formato vertical 45 segundos, o sea, ese tipo de perfil creo que va a ser en auge y que nosotros, por ejemplo, en la agencia, en NASAS, siempre hemos tenido dentro del equipo de diseño a personas que cumplían este perfil, pero es que ahora hemos creado un departamento específico de vídeo, que el perfil es de comunicación visual, es de jornalismo y es de filosofía. O sea, imaginaros, ¿no? Es como muy variado y es un departamento de vídeo que se dedica a dotar a las diferentes comunidades digitales de las marcas con las que trabajamos de contenido en vídeo. Entonces yo creo que por ahí hay muchísimo campo de trabajo para explorar. Y en cuanto a eso, un poco las habilidades de los perfiles que se buscan, sobre todo, pues eso, ¿no? Que sean personas reflexivas, que lo que sois aquí, quiero decir, gente con intereses, que le guste hacer cosas, que tenga un poco espíritu crítico, es un poco lo que se busca, lo demás se aprende. Sí, a ver, no me voy a enrollar mucho porque yo creo que aquí vamos a estar todas bastante alineadas. Yo creo que lo que se llaman soft skills cada vez tienen más importancia en el mundo de la empresa y mucho más en el mundo de la comunicación y el mundo de las agencias, porque es que sin eso no hay nada, ¿no? Mencionabas el espíritu crítico. Sí, obviamente, si nuestro papel como agencias es aportar inteligencia y visión crítica, inteligencia y conocimiento transversal, pues evidentemente, aparte del espíritu crítico, yo creo que como universitarios es algo que se aplica no solo al mundo empresarial. O sea, yo creo que el espíritu crítico es fundamental incluso para aplicarlo en nuestra propia vida personal y en nuestras relaciones personales. Trabajo en equipo, sobre todo, bueno, comentábamos antes también, anticipación, ¿no? Yo creo que en agencia, por lo menos en consultoría, es muy importante lo de ir por delante, ¿no? Tratar de pensar por delante del cliente. Entonces, bueno, pues eso requiere habilidades, pero también un compromiso por estar siempre pues informado, atento de lo que está pasando a tu alrededor, porque decíamos antes, o sea, tenemos que saber interpretar los contextos en los que operamos y eso requiere inquietud, probablemente sea la palabra. A mí me enseñaron que cuando no tienes más que decir es mejor estar callado. O sea, inquietud, curiosidad, ya lo habéis dicho todo. Yo creo que un nuevo profesional sobre todo tiene que ser versátil. Ya no son puestos de trabajo en el que haces una sola cosa. Entonces, un profesional de periodismo que llegue a una empresa tiene que estar alerta de qué es lo que hay alrededor. Yo cuando llega gente nueva a Closet, lo primero que les doy es unos días para que conozcan absolutamente todo lo que estamos haciendo en ese momento, los clientes que hay, y después les pregunto, bueno, ¿tú qué harías? Es decir, de todo lo que has visto, ¿tú qué harías? ¿Qué aportas? O sea, nosotros ya estamos haciendo cosas, tú acabas de llegar. ¿Qué es lo que aportarías a este nuevo cliente? ¿O qué has visto que a lo mejor crees que tú podrías hacer de otra manera? Entonces, proactividad, que quizás pues no la habéis mencionado, es una de las cosas que añadiría. Estamos todos de acordo. A mí me gusta que se ríen moito de min, bueno, se ríen moito de min en xeral, na oficina.
Pero defino que eu quero frikis. Quero xente enamorada desto, quero xente que curiosa, que este lendo pola súa conta, que busque cousas, que nos rete, que teña eso que se chama así un pouco máis, como se diría, máis pijo, perdón, pensamento divergente, é dicir, xente que pense diferente, que propoña cousas. Despois, en canto a aptitudes, pois, bueno, nós temos perfiles de todo tipo, xente de comunicación e xente de outras profesións. Eso se pode aprender, como podes aprender, como decía Fátima, parece moito máis interesante isto outro, non? Frikis. Tedes que ter amor por isto. É a única... Non vos fades... Sinto decepcionarvos, pero non vos vades facer millonarios. Entonces, a única maneira de sobrevivir aquí é enamorarte do que fas, ser moi feliz en cada minuto que dedicas a isto, ter a capacidade de estar sempre aprendendo, porque con isto que decíamos antes, ides a ir de aquí con un montón de coñecementos, porque tedes uns profesores maravillosos, pero cando saiades, vades ter que seguir aprendendo, e que isto vai deso, non? Entonces, frikis namoradizos, podría ser algo así. No, yo iba a añadir sobre lo de proactividad, que me parece súper interesante porque hay una grandísima diferencia de cómo era cuando yo empecé a trabajar, ahora. Yo cuando empecé a trabajar hace 20 años, cuando acabé la carrera aquí, hace 20 años, yo recuerdo que mi primer trabajo fue en Telecinco, ¿no? En Informativos Telecinco. Y entonces a mí lo que me dijeron es, bueno, ya sabes, tú ahí calladita o escuchando y cuando te pregunten. Y qué diferente, ¿no? Ahora lo que se pide. Porque ahora es todo lo contrario. Ahora lo que pedimos es, el primer día ya te pregunto qué podrías cambiar, quiero que traigas ideas, quiero que seas proactivo. O sea, lo que no queremos es una seta, lo que queremos es a alguien que venga, aporte, que se equivoque, no importa, pero que aporte, ¿no? Y entonces me parece un escenario súper estimulante para vosotros que os vais a incorporar al mercado laboral y súper diferente a lo que vivimos nosotros, sobre todo nosotras. Muy, muy diferente y la verdad es que me da mucha envidia. Sí, a verdade é que sí. Eu diría, se me deixades tamén decir dúas capacidades, actitudes, que é o pensamento crítico e despois tamén a capacidade de relacionarse, porque ao final somos persoas que traballamos con persoas e que hai que sair da cova, que o tema das redes sociais e de inteligencia artificial, que vamos a falar agora dela e rematar así a xornada, está moi ben, pero que donde se pode aprender moito é dunha conversación cun café ou unha Coca-Cola con un compañeira de outra xencia, de outra compañía, porque aí vamos a aprender moitísimo. E para rematar, que a verdade é que nos quedamos en tempo, eu tiña aquí varias preguntas que se van a ter que quedar para despois para o café, quería falar da inteligencia artificial, que tamén a introducíamos no inicio da xornada, e a min gustaríame coñecer a vosa opinión sobre como a inteligencia artificial está cambiando o voso día a día, tanto o voso como dos vosos equipos, que se pode automatizar e que require o criterio humano. Comentade e debatimos, que iso é importante. Bueno, a mí pareceme que estamos nun momento de tantísimo cambio que a clave tamén é xogar un pouco, non? Estar dispostos a ser permeables a todo isto que está chegando, probalo, non ter medo, e decir, bueno, que me pode aportar? Nós estamos aplicándolo en algunhas cousas, por exemplo, no filtrado de información, estamos tamén facendo, pero sempre ten que estar aí unha persoa, é dicir, eu penso que non os vai a sustituir isto que se fala tanto, o sea, ao mellor nalgúns aspectos ou en algunhas profesións sí que sustitúen os perfis, pero chegarán outros novos que precisen manexar esas ferramentas, esas novas plataformas. Penso que aí non debemos de ter medo. E despois que sempre este, o sea, o que non ten a inteligencia artificial é ese espírito crítico que podemos ter nós, porque depende tamén do que ti lle poidas dar eses prompts que tes que facer, que teñen que ser moi específicos. Entón,
penso que a revisión, a parte do espírito crítico, é dicir, desde logo pode facilitar moitísimas cousas e podemos realmente axilizar moitísimos procesos. Por iso penso que non hai que terlle medo, pero sí que ter esa parte de, bueno, vale, isto fixo, o sea, verificación, todo, e máis en xornalismo, bueno, moitísimo máis, pero verificación, contraste de datos, ao final é fundamental. Pero, bueno, nos estamos probando algunhas cousas en temas de imaxe, é unha auténtica pasada, facilita moitísimos procesos, pero bueno, con esa doble, non sei cal é a palabra axeitada, pero a doble vara de medir, non? Digamos que o que che dá, decir, isto será certo ou non, vou non contrastar e sí, desde logo, en canto a información, seguro. En canto a información e datos, seguro. Despois hai outro tipo de inteligencia artificial que facilita moitísimo a vida, que é todo o tema de tratamento de imaxe generativa, todo eso é unha maravilla, o sea, podes facer cousas moitísimo máis rápido e realmente tamén aporta outra forma de ver as cousas. Es una pena que la pregunta sea la última, porque yo creo que es como casi la más controvertida, ¿no? O la que más debate. Pero para que despois eles fagan preguntas. Vale. Perfecto. A ver, yo creo que no podemos obviar que estamos en un momento de revolución. O sea, probablemente la inteligencia artificial y todo este tipo de automatizaciones supone una revolución como lo que supuso la máquina de vapor en su momento, ¿no? O sea, yo creo que hay un antes y un después de esto, de cómo debemos desempeñarnos y desarrollarnos a nivel profesional y como sociedad también. Decía Marta, evidentemente es una herramienta, o así hay que interpretarlo, ¿no? Como una herramienta que ayuda muchísimo en el procesamiento de datos y en el procesamiento de información, esa automatización. Lo que es curioso es que esas herramientas que a priori se crearon para ayudarnos a automatizar procesos más básicos, se están utilizando también para procesos creativos y artísticos. Esto es lo que, bueno, yo creo que aquí hay un debate, o sea, podríamos estar muchas horas, ¿no?, hablando de esto, pero bueno, si nos quedamos con que es una herramienta que evidentemente facilita muchísimo el trabajo, pero que hace, yo creo, que más importante, si cabe, la labor del consultor. ¿Por qué? Pues por muchísimos motivos. O sea, en primer lugar, porque entra un condicionante. Hay condicionantes que son inherentemente humanos, que por mucha inteligencia artificial que haya, no va a poder. En primer lugar, yo como consultor o como consultora voy a desarrollar una capacidad de sacarle el mayor partido a la herramienta que va a ser distinta a la de otras personas, ¿no? Entonces, evidentemente, mi inteligencia y mis habilidades van a ser capaces de desarrollar la herramienta en un sentido o en otro. Luego, evidentemente, también la responsabilidad. Lo que nosotros publicamos, lo que nosotros hacemos, lo que nosotros decimos, la responsabilidad es nuestra, no es de la máquina. Hay que tener en cuenta que, por lo menos ahora, también hablábamos de espíritu crítico, la herramienta sigue dando muchos errores, ¿no? Y bueno, hay que poner un poco pues, en cuarentena todo lo que nos da y todo lo que nos aporta. Y yo creo que el debate aquí, el kit de la cuestión es si se están quedando obsoletas determinadas profesiones o determinados sectores de la profesión. Y probablemente no sean obsoletos, pero sí que necesitamos hacer un cambio. Por ejemplo, el tema de los buscadores SEO. Claro, ahora ya realmente los motores de búsqueda ya son la propia inteligencia artificial. En este sentido, entronco ya para la parte que a mí más me toca, ¿no?, del tema de las relaciones con los medios. Si el gabinete de prensa, ¿no?, o el mal llamado gabinete de prensa, que a mí es un término que me horroriza, está muerto o está vivo, ¿no? Claro. Entonces, evidentemente, sí, el término gabinete de prensa está muerto, pero no de ahora, antes de la inteligencia artificial. Pero está claro que sí que esa inteligencia artificial bebe de unas fuentes, y esas fuentes son los medios de comunicación y son los que los periodistas contrastáis, escribís y siguen nutriendo eso. Entonces, nosotros apostamos por un modelo que llamamos de creación de un ecosistema reputacional inteligente que tiene que tener en cuenta pues, todas estas herramientas. Pasa un poco con el tema de los influencers también. Leía hace poco un artículo que decía que el influencer como tal, o por lo menos el macroinfluencer,
está obsoleto y muerto también en el sentido de que ya la inteligencia artificial puede crear influencers más guapos, más listos, que hablen mejor. Entonces, ¿ya qué tipo de credibilidad tiene un influencer, ¿no? Y probablemente haya que volver al nicho, al microinfluencer, a la gente, a las relaciones humanas, que es otra cosa que la máquina evidentemente no nos va a poder sustituir ni nos va a poder dar. Sí, é que isto dá para... Sí. Para outra sesión. Hai como varios planos. Un, como usamos dende as axencias ou das consultoras, que eso é unha realidade, o tes que integrar. Nos contamos xa cunha plataforma de inteligencia artificial que desenvolveu o noso equipo. Bueno, con ferramentas xa feitas, é dicir, non estamos nosotros desenvolvendo inteligencia artificial, pero sí que estamos aplicando. É unha cuestión. Outra cuestión é como regulamos o uso da inteligencia artificial de cara ás organizacións. É dicir, porque como eu, cando fago algo con inteligencia artificial, o teño que comunicar, non, ás empresas ou ás organizacións que dou servicio, por qué, en que termos, cando. Nós xa estamos tendo algúns contratos que por contrato non nos permiten utilizar a inteligencia artificial. Non nos lo permiten. Porque son modelos de momento que estás entrenando, é dicir, co intercambio de información. Os modelos pechados, sabedes que un pouco menos, pero os modelos abertos claramente, non? Entonces, eso é outro ámbito, e outro ámbito ten que ver, de novo, co mapeo de riscos, desde o punto de vista das corporacións. Claro, a inteligencia artificial o que abre é un campo enorme para que te poidan atacar a túa reputación desde múltiples sitios, non? Porque, por exemplo, se poden xenerar imaxes ou vídeos en positivo, porque son as ferramentas, pero tamén se poden utilizar vídeos manipulados que se fan chegar aos medios de comunicación, e aí están o papel dos xornalistas de verificación e contraste desa información. Porque isto, como decía un profe que tiven, non se trata de que te digan que chove, se trata de que saques a man pola ventana ou baixes a calle a ver que chove. Porque o xornalismo agora está baseado en cousas que me dicen, que eu reproduzco, pero que non contrasto se son certas. Entonces, aquí pego unha cousa para que teñades en conta para aqueles que vos vaides dedicar ao mundo dos medios e ides ser xornalistas. Isto non vai de que alguén vos diga que ninguna empresa, pero tampouco ningún grupo ecoloxista, ni ningún grupo de veciños, porque todo o mundo ten intereses lexítimos, son lexítimos, pero son intereses. Entonces, isto é outro debate, non? Como nas axencias ou nas consultoras podemos incorporar ferramentas que nos permitan detectar nun momento dado, que o hai, pero non están sofisticados o suficiente, cando unha información procede manipulada de inteligencia artificial. Qué interesante. Y esto es otra oportunidad para las agencias, pero ya no solo de estas herramientas, sino si tú tienes un tono de comunicación claro, una marca clara, tu público te conoce, te aprecia y le gusta tu marca y ve un contenido disparatado sobre ti, no se lo va a creer. Fátima, no se lo va a creer. Es una oportunidad para que tu marca se construya de verdad. Es una oportunidad para que se hagan las cosas bien por fin y generes una credibilidad como marca que impida que evidentemente habrá cosas que sean dudosas, pero cosas muy disparatadas que ya nadie se las crea. Tú vas por TikTok, navegando por TikTok, y ya hay un montón de veces que hay un vídeo, que yo puedo dudar si es verdad o no, y ya hay un montón de comentarios que dicen eso sí, y dices, hostia, es que es imposible que esta persona o que esta empresa haya hecho esto. Entonces, no podemos combatir esto de momento, no tenemos herramientas para identificar 100% qué sí y qué es no. ¿Qué podemos hacer nosotros? Construir marcas desde una verdad, construir discursos de marca que sean reales y que tengan un público fiel que lo defienda. Sí, estou de acordo, pero estou de acordo, non, o que vou decir non está en contra do que ti dices porque tes razón, é dicir, todo o que seña a construción deso, de feito, pois é algo que do que falamos, non, é dicir, a única xeito de protexerte en escenarios de risco, ter unha marca e unha construción de reputación moi sólida. A
a reputación ten unha parte de percepción, unha parte non, é percepción pura dos outros sobre ti, non? Entonces, realmente, ahora mismo que se está vendo, por exemplo, en operacións, non en tanto a mellor en cousas que se ven, que son moi visibles, non? Pero aí se está movendo, por exemplo, en operacións financieras, imagínate, xa máis duras, donde ti tes un competidor, non? E donde nos faltan, falabades de ética, ás veces mecanismos de regulación e de ética. Entonces, aí hai xente que entra, e de feito, sinto abrir un melón agora no último momento, pero hai axencias que se prestan a elo, non? Que non teñen demasiados escrúpulos a hora de utilizar determinadas ferramentas. Eso é algo que hai que saber. Igual que se pode influir nunhas eleccións, que se de feito todo se sabe, se pode influir para tumbar unha operación corporativa. Pero es que antes se hacía a través de negocio con este medio, me llevo bien con este otro, no ha cambiado, solo ha cambiado la plataforma, igual ahora es más compleja de seguir. Antes tiñas mediadores, tiñas... Sí, a ver, eu non digo, son un pouco a bola de cebolleta desta mesa, o sinto. Eu estudiei en Mazarelos, é dicir, esta facultade a pisei 2 veces na miña vida, pero non quero decir que antes fora mellor. Pero antes tiñas xornalistas mediadores, que eran profesionais que mediaban e que para facer a xente con máis anos. Se recordáis Perejil, Francisco Perejil no País. Francisco Perejil no País tardaba a facer unha reportaxe un mes. Oxe, eso non existe nun medio, é dicir, é unha debilidade democrática, isto outro tal, e non ten moito que ver coas esencias, temos que ir rematando. Debilidade democrática que os xornalistas, que a xente que se dedica ao xornalismo, se lle vacía as funcións. É dicir, que non se dé valor a esa profesión. Esa profesión é super importante, porque ten que mediar entre algo que dicen diferentes voces e intentar construir, sen perder unha subjetividade, porque somos sujetos, non obxectos, isto me dixo un profesor, a subjetividade, olvídate, non existe, non somos obxectos, somos sujetos, entonces todo é subjetivo, pero a subjetividade pode convivir con a búsqueda da verdade, con a realidade. Entonces, se eu teño isto, teño uns criterios profesionales profundos, teño tempo para facer o meu traballo e podo delimitalo, esa función de mediador é fundamental. Cando nos cargamos eso, e todo deixamos en manos de que calquera poda decir calquera cousa sobre calquera e encima non se poda contrastar de ninguna maneira, o risco é enorme. Eso é un reto xa agora, pero vai ser reto a moi corto plazo, porque xa o estamos vendo na esfera política, pero na esfera das corporacións están todos os días enfrentándose a ese Sobre tipo de todo porque temas. no son mensajes sencillos. A veces tu respuesta es un mensaje complejo y los mensajes complejos no se comunican bien, porque la atención de todos nosotros y más de la gente más joven ha bajado muchísimo. A batalla de atención que está. Claro, la atención ha bajado muchísimo. Tamén é moi importante recollendo todo o que dixemos, falar da importancia que ten que estea a comunicación... Temos que rematar un minuto, así que menos dun minuto. Pensade aí as frases que queredes deixar e deixamos que o público tamén poida preguntar. Que estea todo, o sea, que sexamos capaces de integrar, sobre todo nas empresas, porque isto, ao final, falamos de reputación, e a reputación trátase de construir un territorio de marca e que ti nese territorio sexas capaz de moverte tamén nesa verdade, que a xente poida confiar en ti, é dicir, bueno, os intangibles dos que falábamos antes que non son tan intangibles, hai moitos que son tangibles, entón, aí entra o talento do que falábamos antes, é dicir, que as persoas son as que moitas veces agora elixen as corporacións, as empresas nas que queren traballar, non somos nós os que eliximos a quen queremos ter, 50-50, pero bueno, cada vez máis a xente ten outro criterio. Entón, todo isto engloba realmente unha profesión na que temos que ser super líquidos e ter en conta moitísimos factores que, ao mellor antes, polo que decía Luisa,
pois non era tan necesario, porque había un mediador. Eu escoitei a semana pasada, Lucía, xa remato, unha entrevista que me encantou de Lucía Méndez, sodes xornalistas, moitos a coñeceredes, periodista no mundo, unha periodista para min das mellores que hai en España, e que falaba precisamente disto, da dificultade que hai agora e que ela mesma ten que rebatir moitas veces columnas do seu propio periódico, porque dáse conta de que non están contrastados os datos. Que importante é iso, non? A contrastación e o pensamento crítico con consciencia. Pois é que nos quedamos sen tempo, xa estamos consumindo tempo do café, pero quería deixar un espazo para que alguén que queira facer unha pregunta já poida lanzar as 4 relatoras hoxe aquí da mesa, e se non, pois tamén falamos despois nun ambiente máis distendido no café sobre estes temas. Agora é a vosa quenda. Aí hai unha pregunta e outra aí atrás. Está aí o micro. Hola. Habéis sido muy contundentes con el tema de que los gabinetes de comunicación están muertos. Desde las agencias, ¿los veis muertos y por qué? Bueno, no es que... o sea, yo creo que lo que está muerto o se ha quedado obsoleto es el término, ¿no? Nosotros estamos trabajando ahora en un modelo, lo avanzaba antes, lo que pasa es que no me dio tiempo a desarrollarlo mucho, que llamamos un ecosistema de reputación inteligente, donde yo creo que lo que son los medios de comunicación y los periodistas siguen siendo unas audiencias instrumentales, un medio, valga la redundancia, para llegar a las audiencias pues más generalistas y que son estratégicas para las empresas. ¿Por qué? Pues uno de los motivos ya lo avanzaba antes. La inteligencia artificial, que ahora mismo, si yo quiero saber dónde tengo que invertir, dónde me quiero ir de viaje, o hacer una comparativa de precios, o tomar cualquier decisión de compra, bueno, el mayor influenciador ahora mismo es esa inteligencia artificial. Pero esa inteligencia artificial bebe de unas fuentes primarias que en muchos casos parten de esa mal llamado gabinete de prensa, ¿no? Porque al final pues, hay que trabajar unas relaciones con los medios y los periodistas necesitan pues contrastar y publicar y realmente si ese trabajo previo está bien hecho, la inteligencia artificial dará unos resultados que sean buenos, por así decirlo, en el sentido de que estarán contrastados. No sé si con esto respondía a tu pregunta. A medias. La pregunta era si están obsoletos. Sí, o sea, no creo que esté obsoleto. Está obsoleto el término. Lo que es el concepto, lo que es la parte de relaciones públicas como parte fundamental de la comunicación a nivel corporativo, desde luego que no. Lo que hay es que transformarlo. A ver, claro, está falando con Marta, que isto é outro melón no noso sector, vale? As relacións públicas de maneira tradicional, eu sinto ser máis tajante, están mortas. Quero dicir, porque antes ti o que entendías por unha relación pública é que tiñas uns públicos, uns grupos de interés bastante controlados, non? Nos cales ti se incidías, podías dominar ou podías te permitía construir un relato, non? Ou efectivamente, os que estades os profesores, que aquí é que me sinto un pouco así, porque estou falando con xente que se dedica a estudiar isto, non? Pero como se construye a opinión pública hoxe? Se construye igual que se construía hai 20 anos? Non. Entonces, por que entendemos que as relacións públicas teñen que ser o mismo? É que xa non se construen da mesma maneira. Entonces, eso por unha parte. Por outra parte, o rol da propia comunicación dentro das organizacións, cando se sofistica, está noutro sitio. Non estaba onde estaba antes. É dicir, ti antes, o rol hai 20 anos, de novo de abuela cepolleta, hai 20 anos, ti prácticamente o 60 ou 70% do teu traballo era falar cos medios e falar co responsable de comunicación que en fora dentro da organización, o director xeral, se había alguén de prensa con prensa, demais, eso era o 60 ou 70% do teu traballo. Oxe, na miña oficina, eso, ao mellor, é un 15%. O resto é facer outras cousas, é estar pensando estratégicamente, incluso,
cando te vas... Non quero tampouco, porque eso teño falado con Luz, con Isaac en concreto que está aquí, tampouco quero que pues, elevar tanto o rol dos comunicadores que parece que nosotros temos que tomar decisións a altísimo nivel nas organizacións, porque eso tamén nos acaba convertindo en xente que leva entrevistas fichas de ajedrez nos bolsillos. Vale? Pero que tampouco é eso. Pero, desde logo, as relacións públicas, o que entendemos por relacións públicas, que están escritos os libros de relacións públicas hasta hoxe, os manuales hasta onde eu coñezo, eso está obsoleto. Pero está obsoleto porque esa forma de construción de opinión pública xa non existe. Os grupos de interés tamén son moitísimos, o sea, están menos concentrados, máis diversos, en canales completamente inabarcables moitas veces. Polo tanto, para min, xera máis, dalle máis importancia a esa construcción da comunicación a nivel interno e a solidez que debe de ter. Despois contarános, seguramente está Consuelo, está Beatriz para falarnos da parte interna, pero eu levei a comunicación desde dentro de marcas e claro, ese relato ten que ser super sólido, porque aí é cando permite que despois non ocurran según que cousas. Tuven que xestionar unha anécdota rapidísima. Sí, porque que estamos xa, estáme mirando María José, que estamos en extremis. Pois corto, conto no café. Feixemos coas ganas. Porque que había unha última pregunta e neste xa vos pido que sexas unha persoa que na poida responder ou nunha forma breve, despois xa rematamos. A última pregunta que a tiña o rapaz de arriba. Sinto, pero que a verdade é que nos daba isto para outras 2 horas. Nada, bueno, eu a día de hoxe traballo de responsable de comunicación nunha entidade do terceiro sector e o que si noto é un gran abismo, quizáis porque as agencias de comunicación estades máis enfocadas a produtos, a produtos finales. Entón a miña pregunta é por que hai esa diferenciación entre cando estades en contacto cunha empresa pois que vende un refresco ou vende unha marca de roupa e vades de repente se fai un proxecto para unha entidade do terceiro sector que non vendemos produtos, vendemos experiencias ou historias de personas. Nese estilo de trato e de implicación a veces é unha diferencia bastante grande. Entón, por que hai esa diferencia ou porque solamente estades como enfocadas a productos finales? Yo, por alusiones, que trabajamos bastante con el tercer sector por decisión propia y con descuento, yo no estoy de acuerdo en que haya una diferencia de trato, por lo menos en nuestra experiencia. A nosotros nos encanta trabajar con el tercer sector, forma parte de nuestro ADN generar impacto positivo en el entorno. Todos los años sacamos un proyecto pro bono, es decir, que no cobramos por hacer un proyecto para el tercer sector. Hemos trabajado con entidades como Cruz Roja, bueno, Semilla para el Cambio, la Asociación Gallega de Parkinson, o sea, te puedo decir bastantes. Y nosotros afrontamos cada proyecto, sea para quien sea. O sea, nosotros mandamos un presupuesto. Si ese presupuesto se aprueba, puede ser una gran marca, como puede ser una entidad del tercer sector, como puede ser Zapatería Manolita. Nosotros tratamos a toda la gente igual, pero es que además el tercer sector nos interesa especialmente porque hace un bien y no es meramente vender un producto, sino que es conseguir un bien mayor para la sociedad y además se basa en verdades y en relatos que, pues en mi caso de publicista, son súper apasionantes de contar y van normalmente dirigidos a un público que lo está deseando escuchar. Entonces, non sei, me gustaría saber máis de por que tu experiencia ha sido así. O sea, eu non iba polo tema económico, o sea, quero dicir, non obviando o económico, pero cando se dan este tipo de charlas ou demais, sempre se fala como eso, como de empresas e non de entidades. Eu, por exemplo, este ano non era galega, era de Madrid, creo, porque, bueno, seguindo o organigrama, nós estamos por encima a Confederación. E fixose para o Día Mundial. Claro, cando te presentaron ese produto final, non é como, non estaba pensado para contar historias. O sea, recordo unha frase, porque, bueno, sobre demandas para as entidades públicas e demais, e unha das frases era un plano, salía un rapaz con discapacidade e a nai dicía, ou tería que haber dito,
que é a atención 24/7. No, ese tipo como de jerga ou expresións que diste isto, a mí para un produto está ben, pero para unha persona hai que ter en conta as consecuencias que podes ter. Claro, se ti no teu caso traballas con o terceiro sector, entendo que es que estás abriendo un melón ahora de lenguaje sexista, lenguaje discriminatorio, que no es solamente porque sea tira del tercer sector, es que existe el mal gusto. Existe e hai que combatirlo. A ver, tampouco, claro, descoñezo nós tamén como vos, que ademais nosotros tamén somos Bicorp, traballamos con moita organización do tercer sector, de feito, un dos nosos maiores clientes é a ONCE, que seguramente que a ONCE ten as súas cousas, non? Pero que, a ver, o que dice Fátima, a ver, hai cousas que te podes equivocar, sabes, o que te podes, que teñen que ver con outras historias. De todas maneiras, por volver ao principio da túa pregunta, nós non vendemos produtos, Nosotros traballamos dando acompañamento, asesoramento e ofrecendo solucións, non produtos. Nós non traballamos sobre producir cousas, porque non é eso. Nin traballamos solo para Coca-Cola, e que eso tamén, non por ti, me interesa que os coite a xente, que todos os que estades aquí, non entendades isto como simplemente orientado a vender unha botella de auga. Pode ser eso, pero é moitísimo máis amplio que eso. Moitísimo máis amplio, máis interesante, que tamén vender unha botella de auga é interesante. A ver, que menos mal que non hai aquí, a ver, que non sei. Estrella Galicia, menos mal. Pero que non se trata solo de eso, se trata de moitas máis cousas, non? E que si traballamos con organizacións, creo que todos os que estamos aquí de todo tipo, non solo con empresas. Organizacións, institucións, empresas, ONGs, vamos, que as axencias que están hoxe aquí representadas teñen moitos proxectos que eu vos convido a que tamén visitedes a súa páxina web, porque teño un portfolio moi chulo e que poidades ver tamén en que están metidas nas súas redes sociais. É que nos quedamos sen tempo, de verdade. Xa consumimos o tempo do café, xa debería comezar a segunda mesa, vanme berrar, pero é que a verdade non quería cortarvos porque estabades dicindo moita información que eu creo que é moi valiosa para todas as persoas que hoxe estades aquí e que nuns meses estaredes xa no mercado laboral. Simplemente agradecervos, Fátima, Ángela, Marta e Luisa, que hoxe fixerades un oquiño nas vosas axendas para compartir os vosos coñecementos con todos nós. E eu creo que isto é super interesante, este diálogo entre xeracións, onde para min a palabra fundamental é o pensamento crítico, xa o dixen moito, pero que creo que é o que temos que ter todos na cabeciña, e con iso xa se vai construindo todo o demais. Graciñas a todos e a todas. Gracias. Eu estaba aprendindo a vos.